Despois dun ano de ausencia, o Club de Piragüismo Portonovo e a Confraría de San Roque recuperan a Festa da Empanada Mariñeira, un evento que nesta terceira edición contará con 16 elaboracións diferentes deste produto para degustar. Por primeiro ano estarán representadas as variedades das 3 provincias galegas con costa. Sería empanada de xouvas de Portonovo, empanada de millo de berberechos de Carril, empanada de polvo de bueu, xarda de Portonovo, raya de Portonovo, empanada de navalla da ría de Pontevedra, empanada de choco de Redondela, empanada de congrio de Portonovo, empanada de vieiras de Cambados, empanada de anguía de Arcade, empanada de algas de Cangas, empanada de zamburiña de Cambados, empanada de produtos do mar de Muros. Ademais, vamos a ter empanada de bonito de Burela, empanada de mexillón de Galicia e empanada de peixe espada da Guardia. Os organizadores destacan que a empanada é un produto típico das vilas mariñeiras. O obxectivo desta festa é poñer en valor os alimentos do mar. As federacións de cofradías están todas implicadas neste evento e desde as cofradías dun lado máis do outro vannos aportando esas empanadas feitas con produtos deles e con produtos mariñeiros e con produtos de primeira man, produtos que están ao noso alcance en calquera das plazas de Galicia. A Festa da Empanada conta co apoio da Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra, o Concello e Pesca de Rías. Dende a Administración local destacan a aposta do Club de Piragüismo por fomentar os produtos locais e por desestacionalizar o turismo. Quero agradecer personalmente ao Clube de Piragüismo por facer este tipo de eventos e intentar desestacionalizar un pouquinho que o turismo no verano, que xa sabemos aquí que en Sanxenxo se multiplica sempre por 2 ou por 3, entonces este tipo de eventos axudan tamén ao negocio, ao comercio local a que unha vez que se fai unha festa deste tipo, tamén que consuman nos negocios daqui da zona. A festa terá lugar durante a fin de semana na lonxa de Portonovo. O horario será o sábado de 1 a 9:30 da tarde e o domingo de 12 do mediodía a 8:30 da tarde. A festa contará con todas as medidas sanitarias adaptándose aos protocolos da Consellería.